máis destacable é que a referencia danesa para os historiadores como Miguel Cabo Villaverde era a máis importante para o Partido Galeguista, moito máis que a irlandesa ou a portuguesa, que a nivel simbólico e cultural ocuparon moita máis atención, pero a nivel de programa político económico a referencia danesa era fundamental. Foi defendida por técnicos como Cruz Gallástegui. Álvarez Gallego encheuse de dar mítines polo país adiante sempre que a referencia danesa como modelo a imitar. O sea, había unha auténtica obsesión no Partido Galeguista ca utopía danesa, digamos. Entón, o sorprendente é que cunha guerra por medio e todo o período represivo, a formulación teórica máis fundamentada empíricamente vai ser a túa, porque se cruzan eses azares de poder conocer a Gallástegui, ter esa información de primeira man. Sí, é unha cousa moi curiosa. E atopar a George Lasserre, que era o grande... E matricularme nos cursos dos máis, claro.